Con motivo de celebración do Día do Libro, fixemos ese traballo no Instituto e hoxe queremos compartir con vos. O título de Xeria Almudena danos a pista sobre o objetivo do mesmo. Dar vida ás mulleres escritoras que, ao longo da vida, ficaron esquecidas e silenciadas. Porque cando se trata de mulleres, as augas revolvense, as areas tornanse movedizas e as letras impresas tenden a perder consistencia. O descoñecemento, a falsa creencia de que as mulleres e a creación literaria son dos conceptos que non teñen nada que ver, comeza cedo. A falla de representación das escritoras nos libros de texto leva as alumnas a non ver a labor intelectual como a unha acción posible en elas, e aos alumnos a que non consideren que unha muller poida gañar a vida desta maneira. A súa representación nos manuais escolares non chega ao 10%. Do outro lado, hai un conflito aínda máis sutil e que require maior esforzo para ser revertido. A imaxe de que dita na literatura que a muller é unha nai, santa, ramera, unha figura pasiva, estereotipada, despovista de complexidades sen nada que dicir. Moitos dos personaxes femininos que o alumnado traballa din traerles realmente moi pouco, ou falso, acerca da experiencia de ser muller. Por iso hai que escuchalas a elas, pero sen ningunealos a eles, o feminismo na escritura, elas e eles ao mesmo nivel. Nos imos dar un paseo, sobre todo con elas, os autores, que cada un sabe, xa aparecen nos manuais e pouco ou nada que engadir. Se cadra, algún apunte para conceptualizalos ou condenalos por un susto trato das súas compañeras. Nada máis, hoxe é o día delas, escritoras na sombra e que lle queremos dar un golpe de luz. Iremos os inicios a revoltar o presente. A lista, por fortuna, é demasiado longa, polo tanto, imposible visibilizalas a todas. Así que fixemos unha escolma das que pouco ou nada se son, aínda que algunhas, poucas, sexan reconocidas por vos, as que tiveron máis sorte. O auxe do feminismo permitiu feminizar o cano literario e recuperar as autoras que participaron e regalaronnos bastantes cousas que antes estaban na oscuridade. O doado é dicir que non estaban, ou que non tiñan calidade suficiente. Pero eran e estaban, e ademais eran moitas e con calidade literaria, en moitas ocasións, moi superior aos colegas masculinos, os únicos que tristemente as son. Velaquí esta homenaxe necesaria porque sen elas a historia non estaría completa. E mellor non aplaudedes entre cada unha delas e que deixedes os fogos para o final. Imos alá. A primeira muller escritora da que temos constancia é Xeria. Entre os anos 381 e 384 da nosa era, unha muller culta e galega realizaba unha viaxe á terra chea de perigos e incomodidades. Percorreu máis de 5.000 km cun burro como único medio de transporte. Foi un personaxe enigmático que deixou por escrito as impresións desa apaixonante aventura, o que a convirte na primeira escritora de nome coñecido e das primeiras mulleres que escriben en latín. Unha das grandes viaxeiras da historia e tamén unha gran descoñecida. Protagonizou unha experiencia revolucionaria, xa que as mulleres viaxeiras non estaban ben vistas. Mais as barreiras non lle importaron. Fixo a primeira crónica de viaxe escrita por unha muller, considerada unha obra clave para entender o latín que se falaba na época. Na literatura medieval destacamos a María Valdeira. Non foi escritora, mas é unha muller absolutamente destacable e destacada. Naceu en Betanzos no século XIII. Comenzaría a súa carreira como soldadeira, muller que entretiña os cortesáns co seu baile e canto durante as actuacións dos xoglares. Recibía unha soldada como salario, de onde lle ven o nome. Pertencía a unha familia fidalga, mas desempeñaba esta actividade para non estar sometida ao seu marido e poder desfrutar da liberdade, aínda que moi limitada. Foi unha muller adiantada ao seu tempo, no ano 1267. Os poucos datos que hai dela responden a un imaginario machista, misóxeno e cheo de presuizos dos homes da época. O que queda claro é que foi unha supervivinte, unha aventureira, unha rebelde que ansiaba vivir libre nunha época na que a muller tiña que estar na casa ou no convento, nun mundo hostil no que ela foi a raíña e que xa é parte das nosas historias da historia. No período do Renacemento atopámonos con Florencia Pinar. Foi unha das poetas de maior recoñecemento en lingua castelá do século XV. Posuía unha notable cultura, dominaba varias disciplinas e era unha gran coñecedora dos clásicos. Pouco máis se sabe da súa vida.
A calidade e a autenticidade da súa voz fixo que esta se recopilase no Cancionero General, feito realmente extraordinario tratándose dunha muller. Escribiu fundamentalmente sobre o amor cortesá, o non correspondido, o idílico e nobre, o que trata e envolve o secreto e o prohibido, pero tamén sobre o erotismo, con alusións sexuais indirectas. De feito, un dos aspectos máis controvertidos e actualmente celebrados da súa poesía é a forma de describir a sexualidade de forma oculta a través de retórica e das metáforas. Rara vez un autor expresaba ambas partes dos sentimentos simultaneamente. Por iso, a súa poesía foi totalmente revolucionaria. A inespecificidade das súas expresións e a ambigüidade dos seus versos permiten que cada lectura sexa unha nova interpretación, facéndoa unha maravillosa poeta cuxas obras aínda se manteñen vivas. Do barroco traemos a María de Zayas, Catalina Ramírez de Guzmán e Ana María Caro de Mallén. María de Zayas é considerada pola crítica literaria como a primeira feminista da literatura española e tamén a primeira escritora que escribe e publica un libro de ficción co seu nome. As súas reivindicacións feministas causaron gran rebumbio na súa época, tanto que a Inquisición, no século XVIII, prohibiu a reedición das súas novelas. Gañou o título de feminista escribindo diferentes obras nas cales as protagonistas eran mulleres insumisas, decididas, de gran carácter e personalidade. Estableceu un punto de aparte no panorama literario da época, innovando cun estilo realista e picaresco, mesturando con continuas reivindicacións feministas e eróticas. Porque las almas non son hombres ni mujeres, ¿qué razón hai para que ellos sean sabios e nosotros non podamos serlo? Reflexionaba a escritora. Unha das súas principais intencións era que a súa obra fora lida por mulleres, as que lle quería facer ver que existía un problema na sociedade, e non nelas, chamándoas a non sucumbir ante a presión dos homes. María rompeu moldes. Sorprenden os seus interrogantes alrededor dos valores patriarcais, da misoxinia, da violencia, do desexo feminino, da sororidade. Unha sororidade, por certo, que se adentra en algúns casos hacia a orientación lésbica. Foi unha pioneira na introdución de escenas explícitamente homosexuais. En fin, unha muller con firmes principios que loitou en pos da dignidade feminina. Catalina Ramírez de Guzmán cultivou unha grande variedade de rexistros e dunha grande calidade literaria, destacando de maneira especial no trato poético e na poesía satírico-burlesca e irónica, na que adoptou un tono crítico fronte aos tópicos da beleza femenina e sarcástico e de mofa fronte ao xénero masculino. A súa poesía está de plena actualidade, aínda que nos separen da escritora máis de 4 séculos. Autora dun tipo de novela entre cortesá e pastoril e dunha extensa produción poética, onde vai desgranando a súa existencia baixo unha estética marcadamente conceptista. Esta vasta produción explícase a partir do interés da autora por describir os momentos vividos na súa localidade natal, dende os seus enxeniosos escritos burlescos e os seus detallados relatos poéticos de cotiá ata os amargos enfrontamentos coa temible Inquisición. Catalina escribiu sobre o que ocorría dentro e fora da súa casa, sobre os seus propios sentimentos, sobre as súas decepcións amorosas que a levan a mirar os homes con alarmante suspicacia. Todo observa cunha mirada a veces burlona e, en ocasións, cruel. Sobresae nese rexistro tan infrecuente nas escritoras, que ela utiliza para mofarse dos homes, pero tamén para compartir os tópicos sobre a beleza femenina. Ana María Caro de Mallén. A súa biografía permaneceu enterrada e ignorada por séculos, posúe innumerables lagoas. Desta autora descoñécese prácticamente todos os datos da súa vida e moitos da súa obra. Naceu baixo a condición de esclava. Tamén sabemos que foi, sen temor a exagerar, a mellor autora teatral do século de ouro. A súa indudable excelencia literaria únese a circunstancia de ser a única dramaturga do século XVII, que foi remunerada por representar as súas obras. Conseguiu vivir da escritura e gozar de recoñecemento na súa época, na que escribir podía ser contraproducente para a reputación das mulleres e incluso ser considerado unha ofensa. Da súa extensa produción teatral só que se conservan 2 comedias.
Escribir non foi para ela unha actividade secundaria, senón un medio de vida, un oficio, tendo unha conciencia de autoría feminina, mediante o cal a escritora defende a tradición das mulleres escritoras e alusión na súa obra a figuras femininas do pasado por parte das protagonistas dos seus libros. Así é como elas toman o poder nas súas liñas, dende diferentes perspectivas, facendo desta obra de 4 séculos de actividade un relato cercano e doado de comprender. Foi un brote de peste o que acabou coa súa vida. Como tantas escritoras soterradas baixo a lousa da indiferencia, Ana María debe ser rescatada do olvido e que a súa obra sexa situada no lugar que merece. Dentro do movimento neoclásico destacan María Rosa de Gálvez e Josefa de Jovellanos. María Rosa de Gálvez foi cuestionada hasta o día da súa prematura morte. A súa condición de filla ilexítima e de muller adiantada marcaríana para sempre. Mais isto non supuxo un obstáculo a hora de converterse na escritora máis destacada do século XVIII. A súa produción literaria, que abarca a poesía e o teatro, parte do canon neoclásico que visibiliza a posición das mulleres. Dá protagonismo ás femininas na reivindicación do seu papel social e da súa independencia fronte ao home. Rexeita os matrimonios impostos e a súa heroína non dubidan de tomar a iniciativa. Na súa obra reflexiona sobre a dignidade do ser humano e opónese abertamente á esclavitude nunha época onde estaba aínda oficialmente regulada. Estivo condenada injustamente ao esquecemento durante séculos. Morreu con tan só 38 anos nunha situación de penuria económica, deixando unha obra asombrada. Foi unha muller cunha personalidade arrolladora, en definitiva, unha muller autónoma e libre. Josefa de Jovellanos. Josefa de Jovellanos e Jover Ramírez era xixonesa. Foi unha extraordinaria muller, pero a historia reservoulle un espazo á sombra do seu irmán Gaspar, o que aparece nos libros de texto. Ten unha biografía de novela, marcada por unha sucesión de desgrazas, perdas moi cercanas que provocaron o seu ingreso nun convento. Viviu o amor, sufriu a perda de 3 fillas e profesou admiración polo irmán glorioso que, sen embargo, lle cortou as ás dun novo amor, abortando así a posibilidade de refacer a súa vida. Foi unha referencia na corte madrileña. Adquiriu un relevante papel como educadora, reafirmándose como unha dama ilustrada do seu tempo. Adicou a súa vida aos demais, dando exemplo así a outras damas da época, admiradas pola súa capacidade de entrega, que seguirían os seus pasos. Refuxiouse na escritura, converténdose nunha das primeiras literatas en escribir en asturiano. É coñecida polos seus poemas de celebración, nos que se adheriu os pensamentos de ilustración. No romanticismo destacamos a Carolina Colorado, Gertrudis Gómez de Avellaneda e María Josefa Manzanés. Carolina Colorado é unha das grandes escritoras do século XIX, unha figura emblemática da escritura feminina que quedou esquecida no noso país. Rompeu cos estreitos moldes nos que a querían confinar e adicouse a algo bastante mal visto para unha muller da súa época: escribir e publicar. A escritura supoñía unha ruptura grave das reglas establecidas e era considerada como algo antinatural e inaceptable. Pero non quedou aí. Carolina atreveuse a denunciar nos seus poemas a desigualdade a que estaban sometidas as mulleres, e o seu feminismo non ficou só nos seus versos, senón que se dedicou a axudar a poetas máis novas, tecendo unha rede para que poderan chegar á da prensa, a ser coñecidas e a publicar, presentándoles a escritores e prolongando as súas obras. Entre elas mostrábase apoio, establecían vínculos e reforzaban a súa valía ante o resto da sociedade. A súa vida foi intensa e longa, aderezada de misterios e anécdotas como as xeradas pola catalepsia que sufría e que provocou que a deran por morta en varias ocasións. Acompañouna sempre esta negra sombra, a falsa morte en vida. Impulsou a Hermandade Lírica, unha das máis significativas redes de sonoridade na nosa cultura. Arremeteu contra o mal de todos os tempos, a violencia machista, condenando os golpes e o maltrato psicolóxico. Era apaixonada, cunha elocuencia e unha intensidade pouco frecuentes entre as damas da súa época.
As feministas españolas adoptárona como abandeirada e a crítica reivindica a súa figura e intelixencia. Non era doado esquecerse dela e a esa fascinante pervive anos tras a súa morte, a que parece definitiva. Gertrudis Gómez de Avellaneda foi unha das mellores expresións do movimento romántico. As súas circunstancias persoais, o seu carácter, a súa xenerosidade e rebeldía ante as convencións sociais convertírona nunha muller única, precursora do movimento feminista en España. A súa vida e obra seguen sendo de interés hoxe en día. É lembrada tanto pola súa produción literaria como polo seu traballo de activista política. Na súa infancia non lle interesaban as cousas de nenas, senón os libros que lle daba o seu titor, malia a súa nai que intentaba afastala da cultura para que fose máis sociable. Ela entretíñase representando comedias, escribindo contos, lendo novelas e poesías. Apenas tiño amigos e os poucos que acompañaban adxudicáballes papéis nas súas obras, sendo ela sempre a protagonista. Intentou ingresar na Real Academia, pero aínda que era admirada polo seu traballo literario, sendo muller non se esperaba que escribira profesionalmente e negouse a entrada. Escribiu sobre temas que moitos non usaban a discutir en público. A súa produción literaria inclúe máis de 20 obras de teatro, novelas e poemas. Inspirou a homes e mulleres coas súas historias de amor, de feminismo e dun mundo diferente. María Josefa de Massanet foi unha muller que se formou a si mesma e que intentou non darlle a razón ao seu pai, que pensaba que por ser muller non tería éxito nas letras. Autodidacta que, dende moi nena, sentiu vocación pola escritura. Emprendeu o proxecto de redactar unha serie de libros ambientadas en Aragón e, para a redacción de todos estes escritos costumbristas, confeccionou ela o seu dicionario de voces aragonesas, como unha ferramenta que utilizaría nos seus textos. Non solamente os ambientaba coas paisaxes e as costumes, senón que tamén con aragonesismos. Redactou o primeiro dicionario aragonés no século XIX, cando floreceu a lexicografía aragonesa. O máis importante é que é un dicionario elaborado por unha muller, algo totalmente insólito. De feito, é a primeira muller e única que fixo un dicionario de voces aragonesas de ámbito xeral. É a primeira muller no ámbito hispánico da lexicografía a pesar das barreiras da época, xa que non tiña acceso aínda á universidade nin á educación secundaria, polo que era difícil e complexo que fixera traballos académicos porque non se desenvolvía nese ambiente. Foi unha escritora recoñecida e prestixiosa. O prólogo do seu primer dicionario considérase un texto pioneiro do feminismo español, xa que defende a educación das mulleres. Poderíamos considerala a predecesora de María Molière. O pai non tivo razón. Escritoras realistas son Sofía Casanova, Filomena Dato e Faustina Sáez de Melgar. Sofía Casanova. Non podemos falar de feminismo sen mencionar a esta muller que naceu na Coruña no 1861. Foi a primeira periodista corresponsal de guerra. Abandonada polo pai e anos máis tarde polo seu marido por non darlle fillos varóns, vese na obriga de escribir para o sustento económico das súas 5 fillas. Foi xornalista, poeta, novelista, conferenciante, traductora, políglota e feminista. A primeira muller en converterse en corresponsal nun país estranxeiro. Culta e coñecida nos ambientes literarios da época. A súa longevidade morreu aos 96 anos. Permitiulle deixar unha ampla obra que abrangue todos os xéneros literarios. Publicou novelas, contos, unha comedia e máis de 1200 artigos en revistas e xornais. O máis importante é que foi capaz de romper a coraza do matrimonio. Foi capaz de liberarse, de darse conta da opresión da muller e de vivir de xeito libre. Debido ao seu precoz talento, introducirse nos círculos literarios máis exclusivos. Foi nomeada Académica de Honor da Real Academia Galega. Xamais cansou de denunciar a barbarie e a inmoralidade da guerra, as injustizas e o sofrimento da poboación civil. Loitou contra os estereotipos e os prexuízos de xénero. Unha heroína esquecida. Filomena Dato. Considerada a voz do feminismo galeguista no século XIX, xogou un destacado papel na visibilización do movimento, tanto como oradora como na súa obra escrita. A súa figura literaria marcou o inicio dun cambio, unha coma máis da historia do avance da loita feminista.
De feito, este movimento é a base da súa literatura. Nunha época onde o machismo é a ideoloxía dominante con cuestionamentos acerca da conciencia das mulleres ou o debate da culpa, que sempre acaba como portadora do pecado. Firme defensora do galego, de feito, foi a segunda muller que publicou un libro nesta lingua despois de Rosalía de Castro. Loitou coa súa pluma polas mulleres e os seus dereitos. A autora foi dende os anos 80 do século XIX unha das voces principais que se fixo ir na defensa das mulleres dende o galeguismo. Un exemplo é o poema En defensa das mulleres, premiado en 1887 nun certamen literario. Nesta composición, con máis de 400 versos, rebate os prexuicios da época contra as féminas e salienta os seus méritos. Poeta profusamente premiada, é unha das voces máis solanceiras do feminismo galego de entre séculos. Faustina Sáez de Melgar. Dende moi nena manifestou un claro interés pola escritura e a literatura. Comezou a escribir con tan só 9 anos, malia a hostilidade da súa familia. Tiña que ler os libros dos seus irmáns varóns. Esta muller presentou dúas caras, unha pública e outra privada, a escritora e o anxo do fogar. Así, foi escribindo de acordo á súa educación cristiá, social e moral, cunha constante necesidade de autoxustificación da súa actividade literaria. Colaborou moi activamente en varios xornais e revistas. O seu conservadurismo ideolóxico e o seu disfraz doméstico serven para ocultar o seu papel de escritora, e de maneira ambigua, a súa actividade social bastante liberal foi reforzando un estatuto de escritora concebido como un traballo. A imaxe doble da autora podería plantexarse a partir de dúas premisas. A que era ofrece de si mesma como muller, nai e esposa, a través do seu retrato e algúns rasgos da súa personalidade revelados nas súas obras, e a realidade da súa vida e actividades profesionais, que ofrece a época na que viviu. A imaxe que dela aportaba a crítica. Como xornalista, cabe destacar a grande cantidade de artigos e ensaios que escribiu, cuxos temas eran sempre a favor da educación das mulleres. Deféndeas con mayúsculas, que é como defenderse a si mesma, e faino con unha humildade e sinceridade chamativas, cuxa clave reside na inteligencia feminina. Faustina convírtese nunha heroína profesional das letras polas dificultades tanto individuais como sociais que soupo enfrontar. Dentro da xeración do 98 aparecen Carmen de Burgos, Concha Espina, María de Maeztu, Antonio Machado e Pilar de Villanueva. Carmen de Burgos. Esa prolífica escritora, xornalista, traductora e activista dos dereitos das mulleres conta no seu haber con máis de 200 títulos publicados entre novelas, contos, ensaios, traducións e artigos en prensa nacional e internacional. Poderíase dicir que ela é unha das escritoras máis importantes do século XX, pero lamentablemente a súa obra foi vítima da censura e caeu no esquecemento. Foi unha muller que prediciu co exemplo do que ela mesma teorizaba, pois nos seus escritores defendeu a necesidade de crear unha sociedade máis igualitaria para as mulleres con afirmacións como ocuparse da educación de las mujeres es ocuparse de la regeneración y el progreso de la humanidad. O matrimonio durante moito tempo, aínda agora, era unha gaiola cun trapo encima. O que aí pensaba, aí quedaba. Caricias, gritos e pagos. Fuxir non era un mellor. Detrás dos barrotes esperaba a pobreza e o rechazo. Aínda así, algunhas escaparon. Moitas poucas, unhas delas, Carmen de Burgos abandonou a un marido áspero e mulleriego. A principios do século XX, emprendeu a primeira campaña en prensa a favor do divorcio. Tratou asuntos sobre a igualdade de sexos como o sufraxio universal e expresaba opinións radicais para unha época na que a muller non tiña acceso á universidade. Soy partidaria de introducir a la mujer y proporcionarle medios para trabajar, como único modo de dignificarla, haciéndola independiente y capaz de atender por sí sola sus necesidades. Concha Espina. Esta escritora foi outro dos pilares máis destacados da igualdade. Unha das voces máis importantes de comezos do século XX e candidata ao Nobel de Literatura, pero esquecida durante o franquismo. Con apenas 25 anos, publicou versos e prosa polos xornais de América Latina, como quen fabrica pescadiños de ouro e volve fundilos,
mentres aprendía o modernismo da zona. Escribiu Las mujeres del Quijote, Dulcinea, Marcela e Dorotea. Unha das súas obras maestras é unha apoteose denuncia social e feminista. Deixou unha inxente obra literaria entre poesía, novela e teatro. Foi unha das primeiras mulleres que conseguiu vivir da literatura. Estas son as protagonistas da súa obra, que se debaten sempre na encrucillada entre o que a sociedade lles impón e o que realmente desexan. Foi, en definitiva, unha muller moderna e decidida. María de Maeztu. María de Maeztu dedicou toda a súa vida a conseguir a igualdade da muller, a emancipación e o empoderamento feminino a través da educación. Unha das mulleres máis preparadas da súa época, que revolucionou o sistema educativo español do seu tempo. Ingresou na Escola Superior de Maxisterio e, cunha beca, marchou ao estranxeiro onde coñeceu os métodos pedagógicos europeos que trataría de implantar aquí e romper co sistema conservador herdado do século anterior. Foi directora da Residencia de Señoritas, espazo no que se organizaban tertulias, lecturas, conferencias, exposicións e un lugar de referencia para o movimento feminista. Ocupou tamén o cargo de directora do Liceo Club Femenino, fundado sen axuda oficial por ela e un grupo de mulleres da élite cultural, onde se impartían talleres e ponencias ante un público eminentemente feminino. Había seccións da literatura, de ciencias, de artes plásticas e industriais, de música. Permitiulles saír do encorsetado rol do anxo do fogar. Pretendíase suscitar a xeración dun movimento de fraternidade femenino, a sororidade. María foi unha das persoas máis importantes da historia da educación e a loita feminista do noso país, aínda que o seu labor forme parte da historia esquecida. Antonio Machado e Pilar de Valderrama ou Guiomar. Un dos poetas máis importantes do panorama literario español, Machado intentaba eternizar o momentáneo, capturar a onda fuxitiva e transformar o poema en palabra no tempo. Acadou a popularidade pola indiscutible calidade dos seus versos, pero tamén pola súa talla humana, porque o poeta era un home bon. Con las primeras hojas de los chopos y las últimas flores de los almendros, la primavera traía a nuestra república de la mano. Con estas palabras expresaba Machado a licencia pola chegada da república. Pero tras a guerra civil tivo que exiliarse a un pequeno pobo francés, Collioure, onde faleceu e está enterrado. No seu peto apareceron os seus derradeiros versos, Estos días azules e este sol de la infancia. Machado casou con Leonor, o seu primeiro amor, que tiña tan só 15 anos e que morrería de tuberculose 3 anos máis tarde. Esta traxedia acentúa a súa tendencia á soidade e á melancolía, pero 17 anos despois, no 1929, publica Canciones a Guiomar. E aquí a pregunta, quen é Guiomar? Trátase dunha muller real ou dun puro pretexto literario? A resposta chega en 1950, ao publicar Conchestina o seu libro, de Antonio Machado a seu grande e secreto amor, no que inclúe, mutiladas, cartas de amor do poeta e dá por morta a Guiomar, sen revelar a súa identidade. O escándalo no mundo literario é notable, pero a revelación definitiva chega co libro póstumo de Pilar de Valderrama. Sí, soy Guiomar, Memorias de mi vida, publicado en 1981, 11 anos despois da morte de Machado e deliberadamente póstumo. Así arranca a novela na que se reivindica como amor do poeta. Si estás leyendo estas líneas, es que yo he muerto. No quería llevarme mi gran secreto a la tumba y he dejado por escrito mi última voluntad. Deseo reivindicar que Guiomar existió. No fue entelequia del poeta, no fue un recurso literario para sus poesías. No, Guiomar fui yo, la musa que llenó de luz sus últimos años de vida, la mujer que vivió hasta el final de sus días con el recuerdo del hombre que conquistó su alma. Cando se coñecen, el acababa de sufrir unha gran dor ao confesar que o seu marido suicidio da rapaza coa que mantiña relacións. En este punto, cando comeza a relación co poeta, primeiro eminentemente epistolar. O poeta está feliz, por ti la mar ensaya olas e espumas. Recita un Machado novamente enamorado e ilusionado. Pero a Pilar, ou Guiomar, o tempo foi hostil. Reducida a amor imposible, borrou a súa memoria e a lembranza da súa poesía, porque Pilar tamén foi escritora. A súa obra nunca lle deu a fama que merecía, sendo máis coñecida cando se fixo pública a súa identidade. Pilar de Valderrama pertencía a ese grupo de mulleres intelectuais que acudían cada tarde ao Liceo Club de María de Maeztu. Escribiu poesía e teatro.
contribuindo ás correntes de renovación deste xénero. Aborda na súa obra temas infrecuentes na época, como a situación da muller burguesa no matrimonio ou o triángulo amoroso adúltero, e outras cuestións da actualidade como a enfermidade mental, o psicoanálise ou o metateatro. Todo tende unha perspectiva feminista, pero a musa acabou engullindo a muller real que non se lembra nada máis de como amor platónico do gran poeta. Na etapa modernista imos falar do matrimonio, sobre todo dela, a protagonista dunha historia brutal e un silencio deshonrado. Martínez Sierra e María de la Orejada. A súa, como dicimos, é unha historia asombrosa, non só pola fascinidade periférica vital do protagonista, senón tamén porque o ignoramos todo dela. Gregorio Martínez Sierra é un dos dramaturgos españois máis famosos dos principios do século XX, pero só así nas obras, porque en realidade escribinos todas María. El colaborou pouco ou nada. A súa muller foi autora na sombra dos seus numerosos éxitos teatrais. María foi asainada, feminista, socialista e diputada republicana. Pero o seu nome non nos soa aínda hoxe, mentres que o do marido é coñecido por todos. Ela naceu nun ambiente irrespirable para as mulleres, onde se vía a súa emancipación como algo aberrante. A sociedade patriarcal insertadas a ser recluídas como todos ou criminais, pechándoas en casas de correccións e nos seus manicomios, práctica común no século XIX e XX. Neste entorno creceu, viviu e creou María Lejarraga. Probablemente ela sentía distinta, era culta, escribía, amaba o teatro, falaba idiomas, tiña estudos superiores e traballaba. Os 21 anos uniu a súa vida a Martínez Sierra. Vivían dos que ganaba ela como maestra e comenzaron a publicar, escribindo ela e asinando el. Gregorio exprimiu na facendo de escribir unha obra tras outra, e aínda a traicionou no ámbito persoal, comenzando unha relación amorosa con Catalina, unha actriz da súa compañía teatral, pero non abandona a María por razóns evidentes e esta seguiu resignada. Ela escribía en silencio para él e o compartía en silencio coa actriz, quen sabía que non podía liberarse da escritora porque era parte do talento, dos cartes e do éxito. Cando Catalina tivo un fillo, Gregorio, María separouse e marchou a Francia, pero seguiu escribindo para o seu marido e mantendo o silencio ata o final. El pedía obras teatrais, artigos de prensa, conferencias e notas necrolóxicas. Pero cando María enferma, ela cede, por fin, a admitir que todas as obras están feitas en colaboración coa súa muller, en eufemismo que ela consiente para poder colaborar cos seus dereitos. O estallido da Guerra Civil, Gregorio e a súa amante fuxen sen enviarlle os cartos. María sobrevive morta de fame e na miseria. Case cega ata que o seu amigo obriga a Gregorio a cumprir co seu deber. Este envíalle un pouco de cartos e unha carta chea de disculpas. Ao morrer, o 50% das obras escritas por María pasaron a filla e o marido tivo coa actriz. Aínda máis inexplicable nesta historia é o feito de cando María escribe ensaios, conferencias e libros feministas. Tamén lles dá ao seu marido para que os asine. Aturando todo dende o morboso carácter do seu silencio, fai que Gregorio defenda públicamente o seu discurso feminista, sabendo que resultaría máis efectivo se o respalda un home. Chegamos así á preserva e padosa dun Gregorio que dá conferencias feministas e que denuncia públicamente o delirio no que realmente vive. María morreu lúcida e activa poucos meses antes de cumprir os 100 anos. Da xeración do 14 temos a María Luz Morales, Elena Fortún e Matilde Ras, e o matrimonio formado por Zenobia Campubrí e Juan Ramón Jiménez. María Luz Morales. O xornalismo leva o nome desta muller, coruñesa tan excepcional que, en plena guerra civil, converteuse na primeira muller en dirixir un xornal de tirada nacional en España. O franquismo encarcelouna por isto 40 días, privándoa da súa profesión, pero a pluma da gran dama do xornalismo non calou e mantívose na brecha ata o final dos seus días.
Unha das máis fermosas historias xa máis contadas foi traducido ao castelán e fixo esta xornalista galega, que tiña que asinar o pseudónimo por ser muller. O seu traballo era tan extraordinario que a lexendaria produtora Paramount veu dende Hollywood a contratala para que lles axudara a traducir as súas superproduccións. O seu talento valeulle a incorporación como asesora literaria desta produtora. Coa chegada do cine sonoro, o seu labor cinematográfico adquirirá máis relieve, xa que non só traducirá os textos, senón que tamén escribirá os diálogos e os adaptará á fonética española. Foi unha autora increíblemente prolífica, xa que ademais do seu labor como xornalista realizou traduccións, escribiu obras para teatro, poesía, novelas, unha das primeiras historias de cine en castelán, biografías e ata unha enciclopedia. Elena Fortún e Matilde Ras. Foron amigas, amantes e feministas. A publicación dunha antoloxía de textos destas escritoras reactivou o coñecemento e o interés sobre elas, que mantiveron durante anos unha relación amorosa truncada pola Guerra Civil. Mulleres que representaron a vanguarda culta, rompedora e moderadamente feminista. Matilde Ras chegou a ser unha experta grafóloga grazas aos seus estudios sobre a materia, o que lle deu un sustento vital. E as asiduas colaboracións en prensa, unha grande reputación nacional e internacional. Ficou en segundo plano a súa produción literaria como cuentista, poeta, ensaísta e traductora. Foi unha muller extraordinariamente culta, vinculada á espiritualidade e á experiencia religiosa e activa a dalí das causas das mulleres, vivindo o seu lesbianismo na intimidade cómplice e coa descripción pública que entón dictaban os tempos escuros, pouco propicios á exteriorización do homoerotismo. Muller inclasificable hoxe inxustamente esquecida. Os seus manuscritos aínda seguen a ser toda unha referencia. Foi unha poliédrica escritora a que o exilio dun esquinazo morreu no olvido e a súa obra hoxe é prácticamente inencontrable. No contexto do mundo do feminismo e no despertar da identidade homosexual é onde debemos situar a obra singular de Elena Fortún. Era unha muller incidida entre a lealtade que sinte, que lle debe ao seu marido e a atracción sáfica. Unha muller dotada dunha pluma máxica, lixeira, sensorial, chea de ironía, calidez e intelixencia. Republicana, feminista, lesbiana e autora de libros para nenos, loitadora contra a prostitución e a crueldade contra os animais. O símbolo, en fin, dunha maneira de ser. Muller que desafía as simplificacións nas que aínda hoxe nos empeñamos en pecharnos. A súa obra vai moito máis alá de Celia. A novela autobiográfica Oculto Sendero, hoxe descoberta, non se atreveu a publicarla na súa época. A súa lectura amósanos ata que punto o que non se non ve non existe, e o que non existe, en lógica consecuencia, non pode ser comprendido. A pesar de que os seus instintos están claros, reflexionase sobre eles. A protagonista, alter ego da escritora, é incapaz de pensarse a sí mesma como lesbiana, incapaz de comprender que toda a angustia que sente débese únicamente a esa traición cara a súa propia natureza. É unha novela sobre a represión e autorrepresión da homosexualidade, pero máis aínda unha novela sobre a humillación a que durante décadas foron sometidas as mulleres, cuxa liberdade estaba mutilada. Ser muller e ademais lesbiana era unha condena á infelicidade absoluta. Nuns anos no que as mulleres pecaban de invisibilidade, Elena emerxe nun panorama para loitar polos dereitos femininos, preocúpase polas inquietudes sociais e manifesta aquelo co que non está de acordo. Fai súa a idea de regeneración e modernización. Estudou, cultivouse e sabe o que di, pensa por libre. Estas dúas mulleres atópanse no camiño e uniron os seus destinos emocional e literario, sendo parella no infortunio e no olvido. Entre elas nace unha profunda amizade que devengará nunha relación amorosa, pero era outra época. O seu foi un amor non exento de sombras, pero ainda así excepcional e profundo. Hai que sinalar as diferencias entre elas, pois era moito e pouco ao mesmo tempo o que tiñan en común. Elena casará, matrimonio de conveniencia puro e duro, e terá 2 fillos.
A traxedia cebarase na súa vida privada, pois un deles morrerá e o seu marido e o fillo que lle queda quitarase a vida. Daí a súa predilección polo xénero literario adicado aos máis pequenos. Chegou tarde á literatura, procedía dunha familia pouco cultivada e a súa saúde foi frágil, morrendo a unha idade relativamente temprana, aos 66 anos. O caso de Matilde é ben distinto. Erudita, librepensadora e culta, educada francesa, proviña dun fogar no que as humanidades se respiraban. Escribiu case dende o mesmo momento do seu nacemento. Nin casou, nin tivo fillos, pero a admiración entre ambas, a súa amizade inquebrantable, con certos distanciamentos provocados pola distancia, polos miles kilómetros de separación, non tiveron mella nos seus sentimentos. Zenobia Camprubí e Juan Ramón Jiménez. Hai xente que lle chama amor a calquera cousa. Por exemplo, a necesidade patolóxica do outro, o parasitismo máis feroz e destructivo. Sen dúbida, o escritor Juan Ramón Jiménez necesitaba a súa esposa, Zenobia Camprubí, dun modo abrumador e indescriptible. Pero isto non significa que a quixera, nin que a quixera ben porque non era capaz de querer a alguén tan monstruosamente egocéntrico. Ainda que insistiu en construir un espellismo de amor conxugal, unha irisiada mentira da parella perfecta. Zenobia era unha nena de boa familia, desenvolta, culta, moderna e solidaria. Foi profesora de lingua e literatura en Washington e Puerto Rico e considerada unha das primeiras feministas. Tremenda paradoxa. Dos seus ingresos viviu un matrimonio durante os 40 anos que estiveron xuntos. Nas súas lembranzas, escritas a modo de diario, Zenobia lamentase con a amargura da incapacidade manifesta do seu marido. El era un enfermo. A primeira vez que pisou un psiquiátrico foi aos 19 anos, despois do falecemento do seu pai. Era un hipocondríaco e nos seus peores momentos cría estar agonizando. Non comía, non se lavaba, non facía plans para o día seguinte porque pensaba que xa estaría morto. Estaba cheo de manías. Acumulaba cantidades inxentes de xornais e recortes que era incapaz de tirar ou pechaba as fiestras herméticamente porque non aturaba as correntes de aire. Sen dúbida, sufriu moito, claro está, pero hai enfermos dignos que só se dañan a sí mesmos e enfermos malignos que sobreviven a costa de destruir os demais. E este era o caso do poeta. Era dun egoísmo magnánimo, misántropo, reseco e amargado, un home cruel e ruín. Ela foi a súa inspiración mentre ela anulaba o seu talento. A defensa do poeta contra a súa enfermidade era o traballo, unha produción literaria obsesiva que mudaba e reordenaba unha e outra vez, na súa aspiración por acabar o imposible, a obra perfecta. Zenobia combatía a súa vertixe existencial destruíndose, resposta tradicionalmente femenina. O máis chamativo é que antes de mutilarse, Zenobia era xenerosa, intelixente, activa, alegre e, ademais, escribía. Publicou contos en inglés e relatos cortos, textos asombrosamente poderosos, pero nas páxinas do seu diario non atopamos esa forza. Zenobia xa claudicara. Lembra nel as pautas da súa relación, perfectamente establecidas, e son as dunha total e completa sumisión. Zenobia non podía organizar ningún plan polos constantes requerimentos do poeta, que era un ser cheo de morte, un home incapaz de desfrutar de nada. Non lle permite irse do seu lado nin para operarse dun linfoma que a Zenobia lle medraba no seu ventre. A tiranía máis brutal, a necesidade que Juan Ramón tiña dela chegou a atrapala. Cando se lle descubre un cancro de útero, é operada con éxito, pero 3 anos máis tarde reprodúceselle. Por non deixarse o poeta, recibe un tratamento fatal, erróneo e brutal que abrasa por completo. Nos 3 meses que lle restan, adícase por completo a poñer en orden a vida do poeta. Pouco antes do seu fin, este recibe o Premio Nobel de Literatura e ela pensa que a súa vida non foi un desperdicio. Cando lle dan a noticia a Zenobia, xa non pode falar. Susurra unha canción infantil e morre os 2 días. O poeta enloquece de pelo, tivo que ser ingresado e non volveu a escribir. Faleceu en medio máis tarde, atopouselle unha libretiña na que ponía a Zenobia de mi alma, este último recuerdo de su Juan Ramón, que la adoró como la mujer más completa del mundo y no pudo hacerla feliz. A xeración do 27. Os seus integrantes, entre moitos outros, son Luis Cernuda, Emilio Prados, Lorca, a alma e o corazón do grupo, Rafael Alberti, Damas Alonso e Jorge Díaz. Dáselle este nome a un
conxunto de poetas que empezaron a publicar na década dos 20. Comparten rasgos comuns e as súas obras supoñen un florecimento excepcional da poesía. A denominación do grupo procede dun acto celebrado no Ateneo de Sevilla en 1927 para conmemorar o tricentenario da morte de Góngora. A súa calidade literaria fixo que este período acuñara o termo da Idade de Prata, un dos movimentos máis importantes na literatura española, pero non atopamos ningunas mulleres neste período. Sí, claro, a sin sombreiro. Non aparecen nos manuais ao lado dos seus coetáneos masculinos, aínda que tiveron unha calidade e un papel igual de importante, e, en moitos casos, superior a eles. Pero as súas creacións víronse limitadas por ser mulleres. Foron pintoras, escultoras, poetas, filósofas, xornalistas, xuristas, actrices, escritoras, músicas e, sobre todo, feministas, que non pediron permiso para ocupar o espazo público, tomárono por dereito. Reciben este nome por unha anécdota de sacarse o sombreiro, complemento obrigado na época, como xeito de rebeldía ante unha sociedade que non lles recoñecía os seus méritos. Para elas, o sombreiro era o corsé intelectual que as relegaba ao papel de esposas e nais. Por este xesto foron insultadas e apedreadas, porque a sociedade conservadora viu neste acto unha transgresión propia de rebeldes e homosexuais. Estas mulleres escribiron sobre o sexo e a maternidade, sobre o amor gozado e padecido, sobre política e religión, sobre o aborto e o desexo, sobre a patria e os garros do exilio. Construíron obras poderosas, versos certeros como dardos. Souberon atopar un espazo que só lles pertenceu a elas, unha habitación propia, a conciencia dunha loita contra un tempo que sentían que non era o seu. A súa obra convertiuse na súa arma máis poderosa, na que cada unha plasmou a esa nova muller, espello dos seus propios desexos. Marga Guín Roser. Xoven, sempre xoven, porque non tivo tempo de envellecer. Esta artista inmensa suicidouse aos 34 anos por un amor prohibido co poeta Juan Ramón Jiménez. O brutal suceso camufla a existencia desta muller, a que parece que só se lembra por ese truculento final. Pero Marga non é só iso, non só é o seu tráxico final. Porque Marga foi un xenio. Cando naceu, os médicos non daban nada por a súa vida, pero a existencia da súa nai, que pasou meses con ela no colo, foi máis eficaz que a medicina. Tamén inculcou a pasión polas artes, por todas as artes. Con 7 anos escribía contos e aos 12 ilustrou unha historia escrita pola súa alma Consuelo. As súas figuras vanguardistas e fantasmais amosaban unha genialidade impropia da súa idade. Os expertos consideran que os seus debuxos son os precedentes dos do Principiño. Aos 15 anos abandonou o debuxo pola escultura. Cando fixo a súa primeira exposición, os críticos quedaban mudos de asombro ante a potencia e a originalidade da súa obra. Porque Marga esculpía as ideas máis que as persoas, cunha pureza como de iluminado. Pero detrás desa poteza agochábase unha muller sensible e frágil que naufragou por un amor prohibido. Margarita Manso. Margarita Manso é unha desas mulleres que pasou pola historia sen deixar a pegada que lle correspondía polo seu labor artístico. É unha figura extraordinaria. Durante décadas foi un nome sen rostro. Foi pintora e a sin sombreiro pola que Lorca estivo morto de amor. Coñéceselle case só por ser a musa do poeta, pero máis alá deste concepto, ten méritos propios como artista, pensadora, idealista e rebelde, sendo unha das mulleres que mudaron os estereotipos dunha época. Era vista como unha musa de primeira e unha artista de segunda. Confirma o tremendo e brutal comentario do escritor José María Alfaro. Era encantadora, adorable. Mira, la veías y daban a uno ganas de violarla. Todos teníamos sueños eróticos con ella. A necesidade de liberación deste xugo opresor do patriarcado no ámbito artístico debeu ser abrasadora para ela. Foi unha luz brillante e luminosa apagada pola guerra. Os asasinatos de Lorca e o seu marido e o posterior exilio deixaron emocionalmente rota e soa. O resto da súa vida agochará o seu pasado, as súas vivencias e os soños dos que un día creeron cambiar o mundo. Os seus fillos lembran que a calor da intimidade da habitación infantil a súa nai lles recitaba poemas dun tal Federico. A pesar de que foi unha enfermidade grave a que levou con tan só 51 anos,
din que a matou a tristura nunha noite escura do 36. Maruxa Mayo. Aínda que non foi escritora, non podíamos deixar sen dar un homenaxe a Maruxa Mayo, por muller, galega e artista. Foi a máis original, moderna e transgresora da súa época. Artista, vanguardista e pintora de grandes lienzos cheos de cores, movimentos e xeométrica. Ela que se quitou o sombreiro, que quixo ser pintor e non pintora. Ela que amou a todos os homes que quixo amar e o fixo sen presuizos. Ela que rompeu todos os límites que se lle impoñían polo absurdo feito de ser muller. Naceu en Viveiro, unha das pintoras máis importantes do século XX. Daí que o doloroso silencio o que estivo sometida durante anos sexa incomprensible. O seu feminismo, a ultranza, xeneroulle non poucas dificultades no Conservatorio de Madrid dos anos 20. Nos seus cadros hai verbenas e multidades, festas, máquinas que nacen espigas, figuras, esqueletos e bicicletas, mulleres poderosas. Pero cando volve definitivamente a España despois do exilio, enfróntase a unha cruel anonimato. A súa obra fora esquecida e ninguén a lembraba como integrante da xeración, nin como a unha das grandes pintoras do século XX. Mantivo un romance de 5 anos con Alberti. Durante os cales asoma unha interacción emotiva e artística, da que xurdiron algúns das mellores obras de ambos. Pero a pesar desta realidade, o poeta foi incapaz de dedicarlle unha liña nas súas memorias. A pintora protagonizou unha anécdota desgarradora cando viaxaba co seu amigo Mauricio Roset, irmán de Marga. Teñen un accidente e Maruxa queda co seu corpo cuberto de sangue. Cando Mauricio a ve así, pensa que se matou e que decidiu suicidarse. Tras este brutal episodio, Alberti sentiuse na obriga de ter que acompañala e voltou ao seu lado para volver a abandonala definitivamente por María Teresa León. Algo similar le ocorrería co poeta Miguel Hernández. Tiveron unha relación mentre ele escribía o seu mortal poemario, pero unha vez rematada a obra, este preferiu volver coa súa esposa. Maruxa, unha das heroínas da historia, morreu en Madrid aos 93 anos. Na xeración del 36 destacamos a Felicidad Blanc e o matrimonio formado por Miguel Hernández e Josefina Manresa. Felicidad Blanc. Din que tiña os ollos máis docemente azuis, pero a mirada desta muller, que leva xa a paradoxa no seu nome, tornouse demasiado cedo en sombría e lúgubre polas súas circunstancias vitais, porque foi unha alma ferida. A súa é unha historia brutal, de violencia, soidade e litio. Só era coñecida por ser a muller do poeta franquista Leopoldo Palero, alcohólico terrible e violento que a ignorou desde o principio e fuxía da casa na procura de felicidade etílica. A polos seus 3 fillos, tamén artistas, última saga de poetas malditos, neuróticos e despóticos. Todo moi ben disposto para a destrucción desta muller. Os fillos tiñan unha visión demoníaca da súa progenitora. Un a despreza totalmente. Outro intenta asasinala nunha das súas saídas de manicomio. E o máis pequeno comenta en 2 ocasións que foi ela quen lle aprendeu a sonrir. O seu fillo mediano, Leopoldo María, tiña esquizofrenia e pasou prácticamente a súa vida no psiquiátrico. Foi unha muller chea de pasaros negros, claro exemplo da anulación polo rol familiar e social. Non atopaba o seu sitio e só cando despertou deuse conta de que a tivera dormida demasiado tempo. Convertido en muller floreiro e máquina de facer fillos, hai un momento durísimo na súa vida. Ela está parando un neno cadáver e na habitación do lado o seu marido declara poemas de amor. Felicidad dimitiu de si mesma. De pouco lle serviron os seus logros como deportista, escritora, traductora ou actriz, xa que a condición de esposa e a lei de poetas sofocou calquera das súas inquietudes intelectuais. Pero no medio do lume, a palabra, porque felicidad, ao final, sí tivo unha vida e voz. La literatura es lo que nos salva de hundirnos en el olvido, di a escritora, que elixe como protagonistas dos seus relatos a mulleres da posguerra agraviadas,
desvalidas, maltratadas, resignadas e convírteas en narradores para posicionar no centro dos seus relatos debates e reivindicacións sociais que aínda eran prácticamente inexistentes. Porque todavía non se falaba do maltrato, da violencia machista, do divorcio ou do rechazo dos fillos e, sen embargo, ela plantexaba xa estas cuestións non só a través da ficción, senón relatando a súa propia vida, dende unha marcada posición feminista. Felicidade morre na máis absoluta soidade. Só agora, coa publicación da súa obra, vai tomar a palabra. Será isto xusticia poética. Miguel Hernández e Josefina Manresa. Mi querida nena, mi querida esposa, mi querida Josefinilla. Así encabezaba Miguel Hernández as ducias de cartas que escribiu a súa muller, Josefina Manresa. Foron moitas, tantas, que a súa relación poderíase considerar basicamente epistolar, xa que apenas conviviron 2 semanas despois do casamento e algúns días de permiso que o poeta tivo durante a guerra. Coñecéronse en 1933 e casaron 4 anos despois, pero Miguel Hernández pasou a maior parte do tempo lonxe de casa, no frente e, finalmente, no cárcere. Ainda así, ele escribíalle todos os días a aquela muller sinxela como os seus versos, e que foi o seu gran amor. A vida de Josefina é resignado reflexo dunha época na que unha muller en fuga dun poeta de izquierdas, falecido no cárcere, non resultaba doado. Sen o seu traballo, ao longo de todo o réxime franquista, gran parte dos textos do poeta de Orihuela pretendíase para sempre, porque cando morre o seu marido, ela dedica o resto da súa existencia á recopilación e protección do seu legado literario, celosamente agochado nun baúl que herdou da súa nai, onde se guardaba a roupa de cama. Agora que se reeditan as súas memorias, nas que ofrece un retrato íntimo da súa vida en común, vemos a forma de ser que encandilou o poeta. Era simpática, alegre, ainda que co tempo volveuse máis taciturna e reservada. A súa vida non foi doada e fóronselle acumulando motivos para a dor. O seu pai foi asasinado ao principio da Guerra Civil. A súa nai falecía ao pouco da súa boda e despois morrería o seu primeiro fillo. Logo chegou o encarceramento e a agonía do poeta. O cárcere mandoulle unha carta a Josefina cantándolle que ela e máis ao seu fillo só tiñan pan e cebola para comer, situación desgarradora que lle inspirou ao poeta as nanas máis tristes da nosa literatura, Nanas de la cebolla. E el dille: el olor de la cebolla que comes me llega hasta aquí, y mi niño se sentirá indignado de sacar zumo de cebolla en un lugar de leche. Casarán polo civil e tiveron que repetir a ceremonia polo rito católico poucos días antes do falecemento dele. A escena que Josefina describe deste momento é especialmente dura. Miguel non se podía mover da cama e a boda celebrouse con el tirado no xardín. E así se foi Miguel al outro mundo, con todas sus ilusiones, con todos sus deseos, con toda su honradez e con toda su tristeza que solamente seguía. Escribe o final do seu relato. Do poeta sabémolo case todo. O intentar recompoñer o seu retrato, hai 3 conceptos inevitables: o campo, onde se criou, a poesía que lle deu a vida e a guerra civil que marcou o seu destino lamentable, morrendo nun cárcere franquista aos 31 anos de idade. A vida do poeta estivo marcada pola traxedia final, pero tamén pola natureza, o sol e a ledicia e este brutal constante entre o exultante e o penoso, o que deu un carácter único ao seu perfil, debuxando un mito que vai máis alá dos seus enormes logros na literatura. Poeta pastor e humilde, poeta autodidacta. Seu pai pegáballe cada vez que o vía ler pola noite e aos 14 anos sacouno do colexio para que axudara co traballo. Era tan campesiño que levaba unha hora de terra alrededor, dicía Neruda. Era un escritor saído da naturaleza, como unha pedra intacta, o que lle fascinaba poñer os oídos sobre o ventre das cabras dormidas para escoitar o ruido do leite que lle chegaba aos ouvidos. Cando estalla a Guerra Civil, o poeta republicano intenta exiliarse en Portugal, pero é capturado antes de alcanzar a fronteira. E aí comeza o seu calvario final, que lle fixo pasar por 18 cárceres franquistas, onde sufriu torturas e humillacións, debilitándose a súa saúde. Morreu por unha tuberculose, despois dun eterno sufrimento. Houbo aínda un derradeiro desprezo a Josefina, a que non lle deixaron ver o cadáver do seu marido. Unha madrugada do mes de marzo, con 31 anos, e os seus grandes ollos abertos baixo o vacío ignorante.
Dentro da xeración dos 50 visitamos a Carmen Laforet, Carmen Martín Gaite e Victoria Arredondo. Carmen Laforet. Por dificultades en el último momento para adquirir billetes, llegué a Barcelona a medianoche, en un tren distinto del que había anunciado y no me esperaba nadie. Pode o inicio de nada, presaxia parte da historia da escritora. Ninguén esperaba a unha rapaza de apenas 23 anos revolucionando o sector editorial como ela o fixo, gañando un premio Nobel, o premio Nadal en 1945, cunha primeira edición, o que lle valeu para que os lectores e a crítica se rendisen ante as súas líneas. Quizás tampouco ninguén esperaba que os medios sentiran unha auténtica fascinación pola súa vida e os seus escritos. E tivo que lutar contra este éxito e compaxinoulo coa crianza dos seus 5 fillos. Conciliado todo a vez a presión de partes de lectores, os prazos editoriais, a crítica da prensa, que foi moi cruel con ela, o incansable traballo en casa, as colaboracións regulares que tiña cos médicos e a inalcanzable necesidade de liberdade. E todo iso loitando cos seus propios ideais, os dunha muller moderna e inconformista. Así comeza a distanciarse das entrevistas e da atención mediática. A prensa tilda de fracasada. A Carmen Laforet naufraxa. Mellor calar e fuxir. Non podo dicir que non, que o seu corpo, as súas mans, os seus intelectos e as súas palabras xa desesterar facía tempo. A novela que máis éxito lle trouxo convertiuna nunha triste marioneta. Tiña un talento descomunal, pero o machismo da sociedade franquista na que vivía, un mal matrimonio, a represión das súas tendencias homosexuais e os seus problemas psíquicos, nin que puido ser bipolar, fixeron que a súa vida fora un continuo e penoso de decaer. Moi cedo deixou de escribir e despois deixou de poder escribir. Nin sequera era capaz de asinar un talo McCarthy. Aos 65 anos comezou a facer palotes xunto a súa neta para voltar a emprender as letras, pero xa era demasiado tarde. Pouco despois devorou ao silencio. Cando faleceu en 2004, aos 72 anos, levaba 3 sen dicir ninguna súa palabra. Aínda que non é de todo certo, en 2002, cando xa facía un ano que non falaba e case 40 que non escribía, contáronlle que fora proposta para o Premio Príncipe de Asturias. E Laforet resucitou. Emerxeu, pero en un instante de ausencia cima do deterioro e preguntou con expresión a min. Non engadiu nada máis. O seu talento trascotou a súa existencia, pero foron precisamente as súas letras as que conseguiron inspirar a centos de xeracións e, irónicamente, facelas tamén un pouco máis libres. Carmen Martín Gaite. Todo comezou cunha longa viaxe ao pobo da súa nenez, cando as nubes se convertiron en letras e o Maxim fixo que o vento trazase 1000 combinacións posibles. Na metade desa nubosidade variable, o mundo literario da novelista arrincou así, xogando coas palabras que bailaban no ceo. A nena aprendeu a ser unha muller lúcida, dona do seu destino, e converteuse nunha desas rapazas raras, como a chamaban as mulleres libres. A súa nai era ourensá, de aí que Galiza estivera moi vinculada coa escritora e fora escenario de algunha das súas narracións. Dende as súas obras fixo unha densa da solidade activa e dun feminismo particular, o feminismo interior. As súas novelas enfócanse nas condicións sociais da época e porque ela foi unha muller dese tempo. Unha grande parte da súa escritura amosa os límites das mulleres na ditadura franquista. É imposible pensar nos anos 50 e non imaginala paseando polo retiro, escribindo novela, conto, crónica xornalística. Foi unha autora prolífica que deixou unha obra fundamental. Por ela, descubrimos a unha autora valente, creadora dunha obra fascinante, chea de sentido e de loita contra o sistema. Unha escritora capaz de poñer a cada un no seu lugar e de avasallarnos historias que nos quedarán para sempre no corazón. Victoria Atencia. Destacou dende pequena por ter unha sensibilidade especial e pola súa tendencia á arte. A historia da súa vida é a vida dunha muller con empeño, persistencia e con seguridade. Senón, non se explica que se convertera nunha das primeiras mulleres en ser pilota de aviación. Inquieta, intrépida e fascinante.
Se hai algo que late de maneira constante da súa poesía é a contemplación. Hai unha ollada lenta, silenciosa, profunda. Quizais unha ollada como son as cousas que pertencen á vida e necesitan ser olladas. Pero tamén a vida que non está, que se contempla con recelo, chegada dun país lonxano e temos que recoñecer. A súa poesía é un canto. Cando pasa o tempo, cando as cousas voltan a nós, cando ollamos unha cadeira baleira, cando nos achegamos ao río e tocamos a auga que non para, é ese río, esa calor de casa habitada que se degrada nun cosmos desenso e desvelado como unha flor aberta por primeira vez. É o entrecemento xedor a contemplar unha fotografía onde sempre falta alguén, o seu sorriso. É comprender o voo dos paxaros e o son do ar, e contemplalos. Quixo voar escribindo, e vou con palabras aladas nos seus versos. Xa na narrativa contemporánea estamos con Irene Vallejo e o matrimonio formado por Almudena Grandes e Luis García Montero. Irene Vallejo. Somos seres entretenidos de retratos, bordados con fíos de voces, de historia, de filosofía e de ciencia, de leis e lendas. Por iso, a lectura seguirá cuidándonos se nos cuidamos dela. Non pode desaparecer o que nos salva. Os libros lémbranos, serenos e sempre dispostos a desplegarse ante os nosos ollos, que a saúde das palabras se enraiza nas editoriais, nas librerías, nos clubs de lectura, nas bibliotecas, nas escolas, e ali onde imaginamos o futuro que nos une. Así fala emocionada sobre o seu amor polos libros esta muller que decidiu escribir un ensaio sobre a súa historia, a historia dos libros. Pensou que chegaría a un público minoritario e temeu que podería ser o seu primeiro e derradeiro libro. Para facelo ainda máis difícil, na xestación desta obra, O finito nun xunco, o seu fillo naceu con severos problemas respiratorios e a escritora temeu polo futuro das súas criaturas. Pero como se tratara dun guión dunha historia épica, o seu fillo saiu adiante e o seu ensaio converteuse nun fenómeno literario que leva case 40 edicións. Foi traducido a máis de 30 idiomas e publicouse en máis de 50 países. Di que aos 2 anos xa lle inquietaban as meteonímias e o instante máis feliz que lembra era o momento de ir á cama e que lle deran un conto que lle permitiría traspasar o medo. Porque a súa necesidade de escribir naceu dunha ferida, o bullying que sufriu no colexio cando era nena. Nace a escritura como unha medida terapéutica para sobrevivir o naufraxio. É un libro acolledor, hospitalario, para un público que se sinte parte dunha aventura histórica. Remóntanse 5.000 anos atrás para indagar a orixe dos alfabetos, as bibliotecas e os libros. Inventariar os seus avatares, as súas miles de formas e soportes, de fume, de pedra, de xuncos, de seda, de pel, de farrapos ou de madeira, ata chegar aos libros de luz. Contaxémonos deste amor sen condicións, absoluto, de Irene Vallejo polos libros a lectura. Almudena Grandes. Escritora, columnista, guionista, muller loitadora. Así era Almudena Grandes, que faleceu demasiado cedo hai uns meses. Foi unha das escritoras máis relevantes e máis lidas da literatura española actual. Ademais de narradora, foi coñecida para o gran público pola súa colaboración habitual nos medios de comunicación. Pero a súa gran paixón sempre foi a lectura. Como ela dicía, se me pagaran por ler, non escribiría. Para ela, escribir foi como traballar un espello. A literatura, di, é vida para a xente que está viva. Permíteche vivir, ademais da túa propia vida, outras moitas. Dás e levas lectores sobre a realidade. Por iso, afirma que aprendeu moitas cousas da vida, pero moito máis nos libros que leu. A necesidade de escoitar outras historias e saber de outras vidas é a forza que nos empuxa, en tanto que seres humanos, a ler. Deixa deceas de títulos absolutamente imprescindibles. O poema que imos escoitar agora é do seu marido, Luis García Montero, poeta, narrador e ensaísta. Chámase La ausencia es una forma de invierno e forma parte do libro Almudena, que este Yaricó. El foi o seu amor e o seu cómplice, o seu compañeiro de vida, e con estes versos despediuse da escritora o día do seu casamento. O libro tamén viaxou con ela a outro mundo cheo de palabras transfermosas.
como el cuerpo de un hombre derrotado en la nieve, con ese mismo invierno que viene las canciones cuando la tarde cae en la radio de un coche, como los telegramas, como la voz de vida que cruza los teléfonos nocturnos, igual que un faro cruza por la melancolía de las vacas en tierra, como las dudas y las certidumbres, como mi silueta en la ventana, ha sido una noche, con ese mismo invierno de cuando tú me faltas, con esa misma nieve que me ha dejado en blanco, pues todo se me olvida si tengo que aprender a recordarte. E ata aquí o noso paseo. Esperamos que o disfrutades tanto como nós. Buscade as mulleres para que saian da oscuridade e lembrade que os libros son compañeros de viaxe necesarios, que a palabra escrita estará ao noso lado e que se ledes, seredes moito máis felices. Grazas a todos e a todos que arrimastes o ombro. Terminamos cantando Yo no renuncio, unha canción de Rosalén que nos fala precisamente do mesmo que todas estas mulleres, de igualdade, de liberdade e de feminismo. Moitas gracias.
El contrato indefinido, toda la letra pequeña que conlleva ser mujer. Desde que me dio la vida, una madre ensangrentada y arrancó una de sus alas para siempre me crecer. Que arranques es perfecta, cariñosa y estudiosa, muy paciente y eficiente, este verbo amante, super bien. Y que tengas preparado siempre un bizcocho casero, la casa bien recogida, perfumada hasta los pies. Me han llamado mala madre, mala hija, mala amante, por no querer renunciar a mis sueños, a mis planes, a mí misma y a mis dudas, a